Vou repartir uns folios, uns bolígrafos. Corte aí, por favor. Bueno, o que quero que fagades nestes folios é que escribades o que vos gustaría facer coa vosa vida ou o que querades ser, non? Comecei en terceiro de ESO, onde estaba con un grupo de amigos. Hola, tío. Tes un chisqueiro? Non, es que non fumo. Veña, non che pasar nada. Só Para min era como unha saída dos problemas que tiña na casa. Axudábame, facíame irme do pensamento que tiña. Pero non, aínda non tes feita a cea. Non te poñas así, que non me deu tempo. É que sempre a mesma historia, e sempre tes alguna desculpa. Eso sí, para te cambiar de roupa e pintarte tiveche tempo, non? E se fas ti algo na casa para variar? A ver, non me fales así, A ver, non me fales así! Tamén é moi importante aprender a pedir axuda, non? Esta situación afectoulle moitísimo aos meus estudos, porque baixaron as calificacións e nin miña casa non estaban contentos e tiña problemas cos profesores e non me gustou nada. Nos chamamos vos porque estamos un pouco preocupados pola situación, o rapaz na aula non está facendo nada, falta injustificadamente a clase e, sobre todo, estamos preocupados pola súa atitude, porque, ademais, nos resulta incomprensible, aínda tendo en conta que é un rapaz adolescente, que xa sabemos como é, pero uns días está contentísimo e ri por calquera tontería e outros días, a verdade, está mesmo, poderíamos decir, deprimido. Iso, unido a que non fai nada e que falta, a verdade, é unha situación un pouco preocupante, non sei como o vedes vos. Eu creo que... Eu creo que vostede está equivocada. Noso fillo é exemplar, sempre voltouse de maravilla. A súa nai la trata, mira como está. Está todo o día estudar. Eso é unha rapaza que terá comido o sexo porque vostede non ten fillos, non? Non ten. Pois que nada. Que non pasa nada, se te falta clase tampouco. As tardes as intentaba pasar na rúa porque así olvidaba a situación que había na miña casa e isto trouxeme moitos líos porque fun un cafre e armei moito barullo. É enormemente complicado porque a xente te mira e valorate por a situación na que estiveches e os problemas que tiveches. Despois de todo, daste de conta de que non é mellor ou peor persoa outra que non consumira o que consumira. Pero vos tamén dicidme unha cousa, non pensades que a sociedade debería saber escoitar as alarmas dos que dentro do silencio tamén sofren? En ocasións estaba horrible, non tiña ganas de vivir, deseaba morirme, pero noutras estaba moi feliz, todo era fantástico, maravilloso e as ganas de vivir me sobrepasaban. Me dixeron que tiña un trastorno de personalidade, bipolaridade, vamos, que en ocasións podía estar feliz e en outras, pois, horrible.
cómpre tamén aprender a saber facervos cargo da vosa enfermidade, dos vosos controis médicos, dos vosos medicamentos, e tamén tendes que aprender a vivir coa enfermidade que tedes cada un de vos sen caer en victimismos. Mercáballe as sustancias a un compañeiro porque hai que chamarlo así, porque non é un amigo, porque non pode ser. Como dixen antes, hurtábao, roubábao en ocasións con traballos temporais que apenas gallaban dinheiro. Nunca me chegaron a pillar por cousas de roubo, pero que estiveron a punto, vamos. Terme sen recursos, desamparado, sin apoios, sin familia, sin amigos, pois tiña que cambiar a cousa e aquí estou. Bueno, é importante isto, non? Pensade nesos soños e ilusións que tiñades cando erades pequenos e retomade a formación en función deses soños que tiñades. Tamén para non estar sós, mellorar e reforzar o círculo de amizades. Si, despois da primeira vez tive vida normal, todo era normal, tiña traballo, pero non aguantei volver a recaer. Daqui a volta ao centro. Certo, non sei se mencionei, pero eu traballaba de soldador e nese momento tive un par de circunstancias, por exemplo, a primeira que a que máis me afectou foi que tive un descanso e un traballador ofreceume unha sustancia e acepteina, aí empezou a recaída e o xefe deuse conta e, claro, despediume. Ben, Ainda me queda pouco. neses casos teño un outro moi bo. Queres? Pero iso é unha merda. Bueno, vos tamén tedes que pensar nesa capacidade que tedes para, a pesar do dor e do sufrimento, buscar recursos persoais para adaptarvos aos cambios da vida. Cústame pensar niso, pero gustaríame conseguir unha situación estable, facer uns estudios para encontrar chollo, ao encontrar traballo axudar na miña casa, que desde que empecé con este problema tiven fallos cos meus familiares e gustaríame recuperar a relación que tiña tan boa con eles. Ao final, todo o mundo ten dereito a unha segunda oportunidade, porque é iso o que nos brinda ter de novo un lugar na sociedade e sentirnos útiles. Seguramente che sexa difícil falar sobre o teu pasado, pero que lle dirías ás novas xeracións para que non erren como a ti? Pois que teñan máis precaución, non fagan as cousas só porque os seus compañeiros as fagan, que gocen da vida, respetando o seu corpo, porque o maior problema da droga é a posible enfermidade mental que podes desenvolver e que te acompañaría durante toda a vida. E sobre todo, que nunca esquezan os seus soños para que nunca deixen de loitar por eles progresando día a día, xa que a vida é a arte de mellorar. Ben, grazas, despois seguimos. Bueno, vou a ler o que pusestes nos papéis. Arranxar a situación coa miña familia, traballar,
cursar a ESO, pagar as miñas débedas e ser feliz. Hostia, ¿cuánto tiempo colgado? ¿Dónde andabas metido? Sí, que celebrarlo, tío, coño. O mundo vais abaixo, algo hai que cambiar. Para isto ser posible, temos que loitar. No mundo en el que todo, drogas, crise e ansiedade, non temos todos iguais posibilidades. Con drogas pola rúa e alcohol nas esquinas, que fácil a caída non merecen esa vida. É sinxelo hoxe en día, canta e dormir, que non teñamos que comer e sin para marinar. O home non lle non pide ahora, non xera. Vive o agora, a droga non colabora. Resolve, comeza a vivir, o mundo ten sentido. Rir ou chorar, a arte de llorar. A arte de llorar. A arte de llorar. Rir ou chorar. A arte de llorar. Comencé cando estaba en... Ninguén es mellor ou peor, aunque haxa consumido. Porque has estado... Mira, Corte. Bueno, ao final tomo... Joder. No puede ser, tío. Todo o mundo ten dereito a unha solución. Es que como no dice nada, no se corta. Ya, corten. Ya. Aún me queda... Esto es lo que aprendimos en clase. Aprendimos en clase de ética. ¿Cómo liado tu guerrero? Y eso todo acaba en nuestros pulmones. Arreglar problemas, ya sabes. Hay que celebrarlo. Secuencia 2. Espera, no para. Sí, viene, Sí, esa es mi tía. Podéis grabar. está. Ya. Vamos. Yo me pongo la parada. Vamos, hombre.